O humor na Radio Galega. Como que non? Con Carlos Tresandí. Hola amigos, estamos en The City, estamos na Radio Galega. Estamos hoxe, bueno, notase que chega xa o cambio de hora porque moita xente chegou antonte e marchou, non? E que co cambio de hora, claro, a xente está un pouco máis despistada, pero de todos os xeitos hoxe notamos un pouco un baixón na asistencia do público, pero segundo datos oficiais estamos aquí concretamente 215.733 persoas. No, espera, un momentiño, por favor. No, estades vos saltando o libro do estilo de como que non. Aquí a xente aplaude que soan deste xeito. No, por certo, quietos. Houve dúas persoas esta semana que me dixeron que neste programa se aplaude moito. É o que hai, tampouco imos arranxar nada. Sí, hubo dúas persoas. É que aplaudides moito. Claro, é unha casa, acabo con llagas, dixo. Pero dixo, na casa non tens por que aplaudir xa, bueno, pero é para meterme no ambiente. Bueno, vale, perfecto. Non pasa nada. Teño un anuncio importantísimo que dar aos ointes da Radio Galega cando xa pasan aproximadamente das 12 da noite, minutos. Temos unha nova oficial. Oficial é cando é oficial é que as altas esferas chaman e din adiante. Porque as altas esferas sempre chaman con esta voz, adiante. E estou en disposición de anunciar oficialmente que este ano, sí, amigos, sí, a Radio Galega despide o 2018 cun especial de como que non de 3 horas. Que eu digo, moito moscoso tiveron que pillar o persoal ou algo para deixarnos a nos 3 horas, o sea, quero dicir, para cadrar ese... Claro, non? Moita xente que ten que marchar a cear ou preparar a cea, entón vímonos. Non pasa nada, 3 horas de 8:30 da tarde ás 11:30 da noite e teremos a moitos convidados, xa moitísimos deles confirmados, pero que iremos dicindo a semana que ven uns. As outras, porque tampouco imos dicirlo todo de golpe. Gustaríame dicir que creo que isto interesa moito. Hoxe é 29 de novembro. Bueno, isto interesa tamén, non? É que xa é 29 de novembro porque amigos e amigas de novembro, non, de outubro, perdón, claro. Entre as sumas da semana pasada do concurso e isto estou fatal. Vou, polo interese de 29 de novembro, vou repetir. Hoxe, xa 29 de outubro, e ademais, vou dicir outra cousa. Por fin é luns, amigos! Grazas. Non aplaudedes moito, que eu estou pensando en Mario aplaudindo en casa e dame pena, agora mesmo. O 29 de outubro de 1268 falece Conradino de Hohenstaufen, aristócrata suavo, de Suave. Bueno, faleceu. É isto todo o que teño que dicir. Efeméride de hoxe. Aínda que non sei que opinión lle merece isto a Alejandro Martínez Pini. Pini, benvido. Que tal, como estás? Bueno, non sei, que pensas do falecemento de Conradino de Hohenstaufen, que naceu no 1252, por lo tanto, morrendo no 1268, morreu cunha idade xa concreta, non? Era suavo. A sección de Pini, amigos. Aquí, ao gran, hai que ir ao gran. Edito todo isto. Así, sí, señores, sí, así perdemos 4 minutos 28 de radio. Podíamos facelo doutro xeito? Como que non? Amigos e amigas, desde The City, na Radio Galega, comeza un programa coa hora cambiada. Como que non? Unha muller polivalente, Marta Doviro, un orgulloso ourensán,
Rodrigo Vázquez e a música dos Maldito Murphy. Comeza, como que non, dirixe e presenta Carlos Tresandí. Moi boas noites, amigos, benvidos a Titi. Grazas. Veña, imos meternos xa en Fariña, que é outra serie. Claro, estamos en plena previa de difuntos, non? É o día de difuntos dentro de pouco, todos os santos, defuntos é o 2, non? O 2 de novembro. O 1 é defuntos. O 2 é todos os santos. Non, é todo o mesmo día. Unificaron agora. Pero non me enterei. Xa o mellor é que ese día non lín o Doga, o mellor. Claro. É ponte, claro. Por que me lleva la corriente? Bueno, en fin. Claro, todos os santos son defuntos sempre, iso é verdade. Si que eu vin coco, cuidado. Isto sei, non. Bueno, total, que dixen, pois, vin un par de noticias de mortos que viñan moi ben. A primeira, vou ler o título, non, de verdade, bueno, viña ben, quero dicir, porque me chamaron a atención. A primeira, lina na Voz de Galicia, pero solamente vou dicir o titular porque que dixen, non vou facer bromas con isto. Resulta que uns señores en California, unha nena convertiu as cinzas da súa avoa en galletas e repartiunas entre os amigos de clase. Isto é real. Pero dixen, pero esta non a vou facer, porque non é bonita. Pero que sí, xa que estamos en defuntos, ou chegando a defuntos, Samaín e todo isto, que isto sí que xa tamén está chegando, ese día 31, que é o vindeiro mércores, vou vos ler o obituario dunha filla que revela a misteriosa vida do pai. É tan curioso que vou lelo. Nada máis, e xa logo imos a outras cousas. Isto publicouse a semana pasada en Delaware Online, é a historia dun home do Renacemento que viaxou polo mundo e que desapareceu nun avión sobre o Océano Atlántico despois de enterarse de que tiña cáncer. Isto fíxose viral e así é o obituario. Chámase el, como era o nome do home? Rick Stein. Stein, sí, bueno, para os de francés, Stein tiña 71 anos, era de Wilmington e desapareceu sen deixar rastro. Ai, mira, para ler isto, ponme unha música de ler obituarios curiosos. Non sei se tes. Pódeme valer, vale. Vai, déxame de fondo. Stein tiña 71 anos, era de Wilmington e desapareceu sen deixar rastro. Dice que morreu o 27 de setembro de 2018 cando, segundo aseguran os investigadores, o avión de Northrop, cun só motor, que estaba pilotando, perdeu a comunicación coa torre de control e desapareceu no Atlántico fronte á costa de Rehoboth Beach. A policía de Filadelfia confirma que Stein fora paciente do hospital da Universidade Thomas Jefferson, onde estaba recibindo tratamento para unha forma rara da súa enfermidade. O voceiro do centro, Walter Heisenberg, asegura que os médicos do equipo cirúrxico foron facerlle unha revisión cando descubriron que a habitación estaba baleira. A grabación do vídeo de seguridade amosa o saindo do edificio aproximadamente ás 3:30 da tarde do xoves, pero despois córtase misteriosamente. As autoridades creen que Stein utilizou un Uber para chegar ao aeroporto de Filadelfia, onde suponse que de algún xeito tivo acceso ao avión. Había marexada ese día, comentou o investigador principal da Xunta Nacional de Seguridade do Transporte, Greg Fields, nun comunicado de prensa. Non temos idea onde pode estar, pero calquera esperanza de rescate é pouco probable, asegura. Walsh, que ten de feito 45 anos, é ex-redactora do Washington DC, detalla os logros extraordinarios e mundanos que fixo o seu proxenitor, falamos da súa filla, que parece que ninguén na súa vida coñecía a súa verdadeira ocupación. Foi o propietario de varios restaurantes en Boulder, Colorado, e coñecía todas as respostas do concurso Jeopardy. Completou o crucigrama de The New York Times. Isto todo no obituario, isto é real. Ese día estivemos falando. Díxome que ia a buscar un pouco de viño. Todo o que quería era unha copa.
Comenta, o seu irmán nunca puido ser piloto e entre os dous compartiron unha xollería e unha galería de alfombras orientais. A súa outra irmá sempre pensou que era debuxante e crítico de televisión para The New Yorker, segundo escribe a súa filla. O xenro de Stein, David, explicou que estaba seguro de que era un crítico político en The Huffington Post, mentres que os netos dixeron que crían que escribía unha columna de deporte sobre os Duke Blue Devils, o Fútbol Club Barcelona, os Broncos de Denver e o Tour de Francia para a edición digital do ESPN. A neta pequena, Evangeline, afirmou ademais que foi unha sensación de YouTube e que acababa de asinar un contrato de 7 cifras con Netflix. Un sobriño, isto no obituario, isto é real, relatou que estaba seguro de que Stein era guía no Parque Nacional das Montañas Rocosas e outro dixo que o seu tío foi consultor dunha cadena de discos que dirixía un grupo de dispensarios legais de marihuana recreativa. E outra sobriña comentou que el traballara como colaborador para Seinfeld, que actualmente estaba preparando unha nova serie con Larry David. A policía di que o volumen de información contradictoria fará case imposible identificar a ubicación exacta de Stein. Home, que este señor foi máis cousas que... Os detectives din que non puideron entrevistar a súa actual muller, aínda que os veciños din que a viron saír da casa que a parella que compartía coa parella con gafas de sol e un sombreiro de fieltro mentres cargaban moitas maletas no coche. Os rexistros da Administración Federal da Aviación amosan que mercou un par de billetes de ida a Roma, que era a cidade favorita de Stein. Unha fonte anónima da compañía informou que o nome utilizado para reservar outros dos pasaxes foi Juan Moreford de Road, que segundo o FBI era un alias que este usou durante moitos anos. Esta é unha das posibles historias que pudieron acontecer, ou a outra é que Rick nunca saiu do hospital e morreu pacíficamente xunto a súa esposa e a súa filla, mentres o abrazaron con moita forza, pero como era un cachondo mental, a súa filla decidiu que o mellor era escribir todo isto no obituario do Delaware e por iso queremos dedicarlle este como que non a Rick Stein, que ata segundo un dos seus sobriños chegou a pelexar cun oso nun parque nacional de Colorado. O sea que este aplauso de todos é para Rick Stein e con isto nos celebramos o Día de Defuntos do Como que non. Está ben, Está ben. Bueno, en fin. Dito isto, imos presentar a unha das nosas primeiras... Bueno, a primeira convidada, unha das moitas que están connosco. E hoxe ela non sabía a onde viña. O mellor está arrepentíndose dende que chegou a The City. Marta é demasiado tarde. Pero o que sí pedimos é un fortísimo aplauso para a primeira convidada desta noite, que é a gran Marta Doviro. Por favor. Non cho dixemos, Marta, chégate ben ao micro porque somos de produción pobre. A ver. Así fenomenal. Bueno, Marta, benvida. Vas a estar connosco esta semana que ven. A semana que ven falaremos un pouco de todo o que estás a facer. Marta Doviro é unha cara super coñecida na televisión de Galicia. Presentou unha cantidade impresionante de programas. Eu lembro que te coñecín, eu personalmente, presentando Máis Galego. Máis Galego. Con David Noia, sí. Que ademais ten que vai vir por aquí. O que pasa é que ten agora unha axenda super complicada. Dixo, díxame que teño que vir de Coruña e saio de currar ás 9 da noite. E claro, para chegar aquí ás 12, cuidado, de Coruña... Pois cando veña el, veño eu con el. Sí? Veña. Aparte, falamos a semana que ven dunha cousa coa que non falei con Capelán, que estivo aquí a semana pasada e anterior. Que son íntimos amigos, claro, eles dous. Pero falamos da estrela desa peli. Falamos diso a semana que ven. Estiveches ali. Sí. Pero mira, xa que eres actriz, porque non sei se o sabedes, pero non sabedes en que mundo vivides. Marta Doviro é actriz. En que mundo vivides? Vou propoñerche unha cousa. Ven aquí un momentiño. Vouche dar dous papéis. Está trasladándose dentro do noso set ata a mesa do programa. Outro set. Efectivamente. Vale, mira. Ti mira o que tes aquí. Tes... estou amosándolle xa estou vendo aquí algo que me gusta. Vale, dous guións. Como es actriz, estes non teñen nin idea do que ia facer. Vouche pedir primeiro que tes dous guións na man. Dúas esteas de unha serie dunha peli que son clásicas
cada unha no seu estilo, pero Está clásicas. está difícil a elección, Porque son moi distintas, moi distintas. Entón, o que quero é que escollas un partener, non teño nin idea do que vou facer, tes os nosos colaboradores Iván Müller, que é aquel rapaz de barba fuerte que está ali. Sí. Temos a Fernando Requerre, que é o guapito. Ajá. E isto, cuidado, porque este sí que non se enterou porque ainda hoxe chegou aquí a última hora. E temos a Alejandro Martínez Pini, que está ali. Non está. Entón, escolle un dos guións do o que ti queiras, o que máis che preste, e antes de que marches para o set, dime o nome dun partener. E teño que elixir xa a... Bueno, podes escoller, podes vela ben, pero sí que escolle o partener. O partener é o que máis nos... E tamén podo escoller eu as personaxes? Claro, podes facer o Quen fai quen? Podes facer os chicos, ti. Sí. Fago o casting, quero Vale, decir. moi ben. Son a directora de casting. Perfecto. Sí, pero ten que facela contigo. Sí, claro. Ti tens que ser un dos personaxes. A quen escolles? A ver o Pini, que cara pon. Non, ainda non elixín. Pon cara de Pini. Estou mirando Pini- as caras. Pini estou ten a mirando cara que as ten. caras. Eu estou igual sempre. Non, sabes o peor que di isto porque alguén lle dixo unha vez hai 15 anos que estaba igual e agora cada vez que yo din veno e di Pini, estás igual, están mentíndote, Pini. Se chegou un día de facer o carné de identidade e dime, saín rarísimo nesta foto, mira, compara esta coa do outro carné. Pini, pasaron 10 anos, coño. Estás igual. Claro, estás igual, pero non perde o Estás pelo, igual. ten gafas, está ben. Bueno, a ver. Veña, vou coller a Fer, veña. Fernando Requerre outra vez, bueno, veña, vale. Sal aí. Cal das dúas queres? Bueno, colla que ti queiras, tes unha copia, un aplauso para Marta Doviro, que agora xa vai para o set, grazas. Bueno, non aplaudades máis, que está Mario aplaudindo en casa coas mans, mi madre, está carne viva agora. Vale, podedes, que ides facer? Si, podes coller o micro se queres, Non teño, Sí. non teño volumen. Non tes como? Non teño volumen. Súbelle aí un pouquiño ao amarelo aí a Pini, que estaba cantando. A ver. Agora sí. Moi ben. Bueno, pois, ides facelo sentados ou prefires facelo en pé? Vou vos explicar que temos... de pé. Ui, espera. Sí, moi ben. Dame un poquinho. Pois eu sentado. Porque me mandou David. Claro. A miña personaxe pode nacer en Rusia. Non, ela é a directora de casting. Pregúntolle. Eu o que vou dicir, Marta, se che parece, Dime. son as dúas opcións que tes nas mans, porque hai moitas esceas desas, tanto da película como da serie. Temos nun lado Pulp Fiction e no outro lado Pratos Combinados. Entón, ti Alfa e decides... Omega do... A ver, teño que dicir unha cousa. Non sei se porque Si, estamos escoitándote me ben, coñecedes ou non, pero unha das miñas películas favoritas é Pulp Fiction. Buah, pois entón, que estamos falando xa? Que estamos falando? Que estamos Eu dicindo? vamos, Tarantino ata Bueno, ata a morte. Queres facer Pulp... Pero é que Pratos Combinados, cuidado, Cuidado. Cuidado, que isto Mira, pode dar Marta, moito como xogo. son moi curtas, case che vou dicir unha cousa. Fai a primeira con un e logo sacas a outro. Veña, imos comezar por Pratos Combinados. Pratos Combinados con Fernando Requerre. Non sei quen son as personaxes. Ahora che digo, as personaxes son Balbina e Miru. Balbina, Mira, claro. vale. Quen vai ser quen? Entón, ti biches Pratos Combinados, non? Sí, claro, home. No, pois- de RTVG como non vou ver? Non votaron, pois non a votaron moito, Verdad? Foi un visto, Chame, un sí, visto. sí. Cadraríache un día de... Bin, pero bin. bueno. Bin. Bueno, faste unha idea, non? Mais Sí, ou claro. menos de quen é quen. Sí, despois xa eu fago como fago eu sempre, pero... Veña, pois ti vas ser Balbina. Ah, e Balbina, claro. Rusa de nacemento, xa dixen Balbina. antes, non era, non? Ah, non. Vale. Amigos, Marta Doviro e Fernando Requerre. En motivación, como estou? Estás bastante ben. Estou Pa tua idade ben. Ah, estou non. inspirado, que como que Vamos non a sei ver, nada desto. Balbina neste momento está un pouquiño sulfurada. Ah, vale.
Vale, así que métete na personaxe, Fernando as Requerre. súas Balbina, circunstancias previas. Fernando Requerre, Balbina está un pouco sulfurada. Se vas pasar dos 35 decibelios, por favor, un paso atrás, grazas, moi amable. Pola audiencia, non por nada, No, Marta, que xa o coñecerás, pero ten un... Bueno, el ten micro por atrezo, nada Mira máis. que yo dixen. Estás empezando xa? Sí. Pero espera un momento. Un silencio, por favor, que vai a empezar. Espera, teño que dar acción. Claro, claqueta ou algo. 5, Sonido. grabando e acción. Mira que yo dixen un cento de veces, Pois é nada. Tenme farta. Pero que ven tanto berro. Non berraches, por certo. Moi mal, hai que empezar outra vez. É que non berraches, non empezaches coa... Que che dixe? Perdón. Vamos a ver. Un tipo que Perdón, berra perdón. todos os días e agora non berras. Non me dades trasfondo do personaxe, non podo. Así non podo. Así non. Bueno, venga, Aí vai. Este tipo de actor é Aí vai. dos que non fan caso o director. Aí Que vai, che aí vai. dixe? Perdón. Sulfurado. Perdón. Marta, ten Perdón. razón, é dese tipo de Perdón. actores. Sí. Perdón. Vou. Sulfurada. Vale. Balbina, estás sulfurada Moi, co moito. teu marido. Ahora vai, Vale, veña, vai. 5 e acción. Mira que yo dixen un cento de veces, Pois el nada. Dime farta. Que ven tanto berro. Farta. Es un langrán. Un zoupón. Sí, xa sei. Un cocho e un roñón. Cada un ten o seu estilo, non? E ti era o campeón do estilo inútil. Como seu estilo, non? Como? Que estás dicindo que non estás dicindo que dé aquí o papel? Pero Balbina, vamos a ver. Lea as frases, por favor. Campeón. Como se desabotan as camisas? Iso está tirado. Así. Tira da camisa e racha todos os botóns. Metemos un efecto agora. Desabotear e quitar os botóns. E non os quitei, logo. Pero non así. Pero non así. Eu son un tipo ocupado e non podo perder o tempo en mexericadas. Bueno, pois nada. Un aplauso para Brazos e mira, hai un... Tamén é o tipo de actor que improvisa. Porque inventaches aí unhas frases que non se ven de viña. Sí, bueno, actor disléxico, porque subín para de arriba, non pasa nada. É que eu sempre lle digo, non metas morcillas, non fai nin Pero caso. espera, non marches, non facemos a outra. Sí, no, pero mira, é que teñen un pique, temos dous colaboradores así de garda. Teñen un pique grande, entón, case xa agora Veña. xa por petición miña, se me deixas, Marta, que pase RQR Veña. a facer Pulp Fiction contigo. Veña, un aplauso para Guai. Iván Müller, RQR marcha. Que pase RQR, no. Que pase RQR, va. Moi ben. Ben, temos a John Travolta Sí. máis a Uma Thurman. Entón, a ti vouche deixar elixir. Que queres ser? É Uma Thurman de sempre para tocarme, non sabes? Bueno, Uma Thurman. Veña, pois eu fago de John Travolta. Entón. Moi ben. Vai. Veña, va. Pulp Fiction na versión de Marta Doviro e moi curtiña, a estea na versión de Marta Doviro e Iván Müller. 5 e acción. Hey, mozo, deixasme que lle dea un sorbo. Ai, faltaría máis, muller. Ai. A ver o que sabe un batido destes de 5 pesos. Ai, eu xa me pachinha. Ai, non teño microbios. Ai, pero é igual si, Iso non me asusta, John Travolta. Ai, John Travolta. Está ben, a ver, espera, que vou coller a palliña, vou comezar a beber. Colle palliña. Carallo, este batido está carallo, Ai, xa te dixen a palliña. Colle palliña. Mira, non sei se che vale os $5, pero está caralludo. Botáchelle licor de ervas, polo menos. Chejei. Vaime custar Deus e axuda, pero prometo aquí en antena na Radio Galega que vou tentar cadrar esta interpretación desta estea de Pulp Fiction coa estea de verdade a ver que sae. Iso vai ser un extra de YouTube da vindeira semana seguro, fijísimo. Bueno, un aplauso forte para Marta Doviro e Iván Müller. Ai, ves? Bueno, quero dar as gracias a Marta porque leva moito tempo sen sexo. Gracias.
E con mesma imos recibir ao segundo... Non marches, Marta, queda connosco. Quedo aquí. E imos recibir ao segundo convidado da noite. Non será o último, porque aínda queda un grupo que presentaremos máis tarde, pero el recunca veu, por que non, e agora ven a versión 2.0, que este Como que non, que posiblemente degenerou moitísimo máis que o programa original, pero bueno, non pasa nada. Estamos na última tempada, todo o mundo sabe. Imos recibir cun fortísimo aplauso a Rodrigo Vázquez, amigo. Un placer. Ay, por favor, que ben. Bueno, Rodrigo Vázquez, amigos. Dous aplausos. No, vale, xa. O noso ego medra con cada aplauso. Efectivamente. Mira, xa non sei nin en que página estou despois desta interpretación de Pero mira, Pulpillo. Camcho, 30 segundos, mira. Moi ben. Imos... Fantásticamente. Oye, unha cousa. A última vez que estiveches aquí, estiveches xusto antes do anuncio. Cuidado, Marta, porque nos temos un... O sea, este programa... Aquí ti chegas a este programa, cuidadito, porque eu cando estivo Rodrigo Vázquez o ano pasado aquí, anunciei o mesmo día case que hoxe, porque foi máis menos hai un ano, que facíamos un especial de Ano Novo, foi o ano pasado. Este ano anunciamos o de fin de ano. E as poucas semanas resulta que anunciaron que este señor presentaba as badaladas na televisión de Galicia. A ver se vos ides pisar este ano. No, porque No, nos entre sacamos... bombeiros, Nunca, a mangueira no, respetámola sempre moitísimo. Dios. Respetámola sempre. Non, aparte, nos sacamos ás 11:30, aínda que presente outra vez ás 11:30 empezando, non cando empeza iso. Nunca facemos as cousas. Que necesidade de falar desas cousiñas? Bueno, que sei, non. Deixa ir a vida. Non, eu digo que cuidado, o mellor presentas ti, porque este non somos lanzadeira, o sea, isto é un programa lanzadeira, está clarísimo. E máis, chegou el, a semana seguinte estivo Lucía Regueiro, zasca, e os dous foron anunciados. Nos somos visionarios. Tenemos que facer aquí unhas badaladas alternativas. Queres vir ao fin... é que imos facelas. Se queres venir en Aninovo, cuidado, Poder reading, perdón. Reading, Pues vas a dar solo para así. efectivamente. Oye, claro que eles van unha hora menos, ali. Sí, non, unha hora menos. Pois mira, imos dar as badaladas para Reino Unido. E moita xente aquí tamén vai con hora menos, sí. Sí, moita xente. Bueno, agora ademais é que acabamos de cambiar a hora, é un lío total. Sí. Eu ni me dara conta, Xa, bueno, non. Tú co jet lag absoluto. Bueno, a ver, que tes? Seguimos co Tiberás, non? Sí, que se sepa así, non? Sí, seguimos co Tiberás. É que dure. É que dure todo o tempo. Mentres aquilo estea aberto, me chamen ali para ir, eu vou, chego, gravo e lá o marcho para casa. Iso está onde ben. me chaman, vos, son moi obediente. Unha pregunta, é así o proxecto que máis tempo che durou así como programa, como programa, programa, digo, non o proxecto vital nin nada, digo, como programa é o que máis tempo, no que máis tempo levas. Como programa máis lonxevo, sí, xa levamos gravados máis de 400. 400, flipa, Sí, chega de ben, xa é. Gracias. Mira, E o gallá que dure. eses que berran son da produtora, non? Sí, moi ben. Hai xente aí como se lle fora a vida nese programa, como a... Mira, vamos todo, Palmeira, espera que non te colleran, tío. É unha magua Palmeira porque non estábamos grabando ese momento en que acabas de a bebida espirituosa. En fin, sí que está, sí que se está grabando. Sí. Viuse. Espera. Imos ver, imos ver se temos as imaxes. Espera que imos ver aquí na dobre pantalla como facemos sempre. Mira. ¡Zasca! Aí está. Repetímola máis lento agora, máis lento. Mira. Maravilla. Este pornográfico casi. Xa sabedes, videopodcast, entrade en YouTube, na nosa canle de YouTube e temos. Bueno, Rodrigo, como xa sabe como vai o conto, Marta, tía, a primeira vez que ves, o que non cambiamos, que dicir, ao final o programa é o mesmo. Pasa que dura unha hora e temos máis tempo para dicir tonterías. Pero tiñamos xa o ano pasado a sección da urna na que o público que venga de City, antes de entrar, antes de que comecemos o programa, mellor dito, colle os papéis, fai unhas preguntas, méteas na urna e, como eu non sei entrevistar, pois un tipo moi limitado, un tipo, pois colle unha das preguntas e vou zascando as preguntas aos convidados. Como este ano temos sempre
un home unha muller, neste caso no banquiño, pois Rodrigo Vázquez vai contestar as preguntas. Se hai unha, ten a oportunidade de que unha que non lle guste, pode mandala para a Marta. Son moi xeneroso, Marta. E Marta se decide que quere contestar unha das preguntas que lle tocaron a Rodrigo, di, quieto, esta vai pa min. Vale, Pini, dame a urna por aquí, parte flamante urna, que maravilla. Non sei se o dixen algunha vez, pero foi confeccionada a man por unha ointe. Isto é certo completamente, isto é verdade, Sei quen era o Inte. Efectivamente, é que xa confeccionara a do ano pasado. A Gata Ruiz de la Prada. Bueno, esta ten un pouco máis de gusto. Bueno, que a Gata ten tamén... Non, digo E de gusto. escoita vos sempre a Gata Ruiz de la Prada, que mo dixo a min da semana pasada, que lle gusta. Sí. Escoítanos era e Pedro J. De feito, hai acercamento grazas a nós. Peter James. Bueno, de todos os xeitos, e antes de que nos quiten o programa, imos... Que será... Bueno, esta tempada está sin nada. Ten que ser. Imos saudar a autora da urna, que hoxe, concretamente, ademais, levaba moito tempo sen vir, pero hoxe, cadra, que veu de público, está con nos. Un aplauso para Loli, que está aí, Loli! Loli! Chúpate esa Gata Ruiz de la Prada! Loli era a que estaba á esquerda do que botou toda a bebida espirituosa polo aí estamos. Bueno, podedes recoñecela por iso. Love is in the air. Bueno, imos ver que preguntan. Temos aquí a caixa, vou remexer e vou ver que clase de enfermidade mental temos hoxe no encontro público. A ver. Ai, mira, pero aquí a xente vai directamente. Cal é o lugar máis raro onde fixeches o amor? Está a gustar moito a Marta, seguro. Esta non a queres pa ti, Marta, non a queres coller pa ti. Eu Non. contesto de todo, Aí estamos, ves? Esa actitud. Logo pa ti. Dalle aí. E despois, creo que podíamos facer unha especie de debate así. Queres poñer posta en Ui. común? Posta en común, logo, Cando vale. dixeches, imos facer, dixo, me cachi na mar, estamos aquí. Hai que organizar moito e ben para eso, pero bueno. Todo é posible. Pois a ver, o sitio máis raro, pois é que eu creo que son, non sei, bastante clásica. Nunha praia. Nunha praia pola noite. Vale, bueno, está ben. Nunha Está praia ben. así, nunha caliña. Vale. Non unha praia moi grande, Claro. Non, porque ademais hai que aproveitar as calas nas rochas, porque a area... Bueno, é igual. Sí. No, igual. No. É certo. Non vou, non dixe nada. É certo. Outra. Esta xa, agora Marta, ti xa safaches. Agora ten que... Mira, relato curto. Rodrigo. Ai, mira, ia pa ti. Que sorte ti veches. Parece que foi Dios. A ver. Onde prefires pasar unha semana? No motor dun autobús ou en Islamabad? Asinado J. Que bonita esa pregunta. Non sei quen a fixo, pero un aplauso. Unha pregunta moi musical. Alguén a pillou máis daqui? Sí, señor. Esta pregunta o fixo un fan ou unha fan dos planetas ou alguén que se documentou, polo menos un pouco, sobre os planetas, que é un... Eu teño xa unha idea clarísima de quen fixo a pregunta. A min dame que sí tamén. No, son dous grandes discos dos planetas, Islamabad de prácticamente das últimas cancións do penúltimo disco, me parece, pero eu son máis dunha semana en el motor de un autobús, ano 98, que está este ano de aniversario. No, viñeron tocar ou xa tocaron? Ou van vir tocar? Van vir tocar, Van vir tocar. É que eu vivo como un de Matrix que non sei moi ben a... Hoxe 29 de novembro. Van vir tocar. De outubro. Bueno, é igual. Ti vives en Matrix, pero esto é fatal. Next. Bueno, veña, outra que a ver que sai. Veña, que... mira. Será o ano do ascenso do Depor? Home, mira, o primeiro que vi aquí nesta auga, non se poden dicir marcas, non? Non. Pois non vou dicir Fonte Celta, pero non... non o digo, pero, amigo, espero que sí, non? É que sí, non, home, tamén tes ganas de caixa derbi, non? Un Sí, home, pouquiño, sí, derbi, sí, caixa derbi. Para mollarnos a orella ou non? Bueno, Non vos apetece, non? Aquela non, pero... Non, sempre mola Sí, caixa derbi. sempre molan os derbis. Logo veñen... Bueno, a ela non lle gusta, pero bueno, non E digas... aparte, isto digo sinceramente, sempre que hai derbi, o sea, a min dame igual, sinceramente, entre que gano de por ou perdo Celta, o importante é que xa unha festa boa e de verdade, de corazón, Quando xuntarse, pasalo ben. Sí, E logo, Rodrigo, bueno, que gañe quen teña que gañar. se notades algo máis febles estes aplausos, este programa gravase en Vigo, digo para que a xente
Bueno, e vou sacar outra porque, total, tamén enfangarse meterse neste lameiro. Hai que escapar ou... Non, esta é moi boa, o que pasa é que está en castelán, pero... A ver, Pero- podo entendelo. Pero- Se me concentro moito, podo entendelo. A ver se me sae, Pero, bueno, podo dicilo tamén en galego. Ten traducción en galego perfectamente, non perde a esencia. Vale. Entón vou facelo. Vale. Sabes que ás veces non podes, pero esta sí. Está en xogo. Ei, que te vas a urna. Que me cae a urna. Entramos antidisturbios, cuidado aí. Por que... Pola urna. Por que, xa o digo para o que escribiu isto, que por que é separado. Por que? Se non é por que. Digo porque, claro, como foi aí, dixo el, xa entenderedes por que estou dicindo isto. Dixo, vou facer aquí, cuidado. Castelán, galego é complicado. tal. Autocorrexir eso, é un Claro. fenómeno, tío. Buah, Pero igual. máquina. Por que todo xunto se escribe separado e separado escríbese todo xunto? Ostras. Esa foi unha pregunta do ti, verás, tomada la coña, pero foi unha pregunta do programa, en serio, en serio. Vamos. De corazón, de corazón. Podo contestala eu? Siéntete libre, por favor. Por que escríbese separado? Bueno, E con isto zalgo esta polémica. hai porqués tamén todos xuntos, pero neste caso sí que era separado. Sí, pero Tens razón. non falamos do porqué das cousas, senón do adverbio de interrogación. Do... Real Academia Galega, ven Por- aquí e queimanos a por todos. qué? Queimos a todos. Bueno, é igual. E despois deste momento de... Que pasou, RQR? Ah, non, pode sair. Non pasou nada, pero ainda pode pasar. Non, É que saiu como unha chispa. Imos dar a benvida a un home que hoxe está nun momento que non sei exactamente que vai a ocorrer. Non quere nin sintonía nin nada. Non sei se quererá aplauso. Mario seguro que non, porque ten as mans en No. carne viva agora mesmo xa. Traen en seco casa. de todo, tío. Non quere nin aplauso. Ten cerro? Tampouco. Oh, va. É o momento de Fernando RQR. Un mundo hai dende aquí o meu fogar, e hai tantas cousas por andar. A sombra a noite traerá. Ábreme o micro, digo para... Sí, non sei se... Non, digo que acaba de zascarlle un leñazo grandioso Marta do Viro a Ahora va, unha ahora colleja va, grande. Sí, sí. Marta, somos todos. Tranquila, Marta. Para que digan que non subo actor, volvo o personaxe. E as estrelas aprenderán, negra sombra, triste anoitecer. Que significa este momento? Este é o teu programa, meu. Pasarán. Dalle outra máis forte, Marta, dalle forte. Eu seguro hei non ver. Podeis ir en paz. Ah, non era isto? Un pouquiño de drama contra tanto jiji jaja. Xa estou harto. Xa estou farto. Que pasa? Levo aquí canto. Que programa é este, Carlos? Como que non? Pero de número. De número... De número. O número sete. 7. Sí. Este programa chámase... Vaise chamar, porque aínda non se chamou. RQR a Catarsis. Porque é o sétimo programa. Sí. É o sétimo programa, ointes. E resulta Sí. que hai moita crítica. Sí. Hai moita crítica. Hai moita crítica, sí. E xa me estou eu farto. Moita crítica. Oi, moita crítica. No, moita crítica. Contigo, dis. Que claro, que ahora faz un do Club da Comedia, que non é humor así máis tal. É que non tal, é que a roupa tal. Que queredes? Que queredes? A ver. Outro rollo, ¿no? Sí. O rollo de jaja e veña, e dalle. Ai, pero estás rompendo a camisa. ¿no? Eso é o que queredes, ¿no? Ese rollo, ¿no? Outra roupa.
outro estilo, no? E beber, e jiji, e veña, e mollar o Ah, público, mollando o e público, veña. ahora que pasa aquí? Isto é o que queredes, no? Marta, que é o que queres? Que é o que queres? Moi ben, pegoulle Marta. Bueno, é unha performance para a xente da radio, é unha performance moi complicada de explicar. Vou volar a resumir como poida. Carallo, Acaba de pegarlle unha bofetada Marta. ben merecida, por certo, Marta Doviro. Carallo, Marta, Rachou a roupa despois de cantar un miserere. Non, que está pasando aquí? Ten sintonía hoxe ou non ten sintonía? Non ten nada, non, porque estás... Carallo, Marta, cuidado. Marta pegouche, ben. Eu estaba aí co tontería, pero cuidado que Pusiste no quito teu máis sitio. rápido, Que Tú no teu sitio. pedíchela tamén a Berros, Vas Bueno. sentar aquí ou que vas facer? Eu estaba Descansar iba un a hacer pouco. unha catarsis e tal, pero claro, con este galleto xa igual... A Bueno, ver, no, mira, o que podo facer. Sí. Como ano pasado, íbame moi ben. A verdad que ano pasado eu o rollo de Estrela estaba collendo. sí. E todo foi a partir do Arturito, que este Ah, ano ben. non o retomei. Lembraste? Sí, Rodrigo? como ahora, sí. Un berro de guerra aí. Entón, o Arturito é un berro de guerra meu que eu dicía: "Como están vostedes?" Arturito. Bien, a xente ainda lembras. Entón, vou facer un novo este ano. Ah, guai. Tiña que ser absurdo, vai moi rápido, Carlos. Tiña que ser absurdo. No, se non me importa que vaya rápido, o que me importa é recuperarte, solamente. Tiña que ser absurdo. E outras cousas que xa non me lembro, pero Fácil de recordar. Co público, fácil de e doado recordar. Joder, E que con- tío, E con con implicación resposta do do público, claro, correcto. Ese era o rollo. Entón, vou mezclar dous dos meus cómicos que gustame moito, que son Ignatius Farray e Tipicol. Moi ben, que son tres. Son dous, Moi ben, moi ben. Bueno, Bueno, de letras, tampouco lle Que pidades máis. e que din que ten un punto de confluencia nun vasiño de auga. Porque Ignatius di un vaso de agua aí, vasito de agua aí. E Tipicol ten o clásico O sketch do vaso de agua, auga, que sí, coñecín por vos, por certo, que Grazas. por Cada Día Peor, que fixe un especial Cando que facían morreu Col, efectivamente. Sí, Correcto. que fixemos, sí. Pois ben, Está colgado en YouTube, podedes velo. Éramos novos. preciso unha palabra porque foi talismán. Necesito que me digas unha palabra a que ti queiras, Rodrigo. Primeiro, Strepsils. Strepsils. Hostia. Strepsils, flipa. Strepsils vai flipar. No, pero. Porque Este ano vai diferente. publicidade. Pero podes cobrar o día de mañá, eso, Porque este ano Por irse vai mentando. diferente. Eu vou preguntar un vas de lo easy, mezclando un vasiño de agua de Ignatius Farray en francés de Tipicol. Entón, vos tedes que contestarme Strepsis, eu pensando que a palabra iba a ser outra quizás. Ah, perdón, no. No. No, xa está. Vou cantar unha canción que teña esa palabra. No. Aina, Rodrigo, Aina. Se non a sabe que vexa máis a tele. Aina. Espérate Entón- que isto vai flipar. entón vais Espera. ser, eu pregunto. Digo para xente normal que todavía aínda non que quere seguir un discurso normal, tedes que dicir Strepsis, por se non Eu entendestes vou todo preguntar, isto anterior. vou dicir un vas de lo easy. Vos tedes que dicir Strepsis, eu canto unha canción que teña a palabra Strepsis. Seguro. Vai. Non te marcha atrás. No. Vale. A ver. Mamá. Un vas de lo easy. Cada vez que me ves, Strepsis lisis. Fago chao, se aparezca a tu lado atrás. Xa temos nova frase. Aí estamos. Aplauso. No, espera, no. E a semana que ven, outra, claro. É que me mola moito cando acaba e non aplaude Me ninguén. pasa moito. Son os ritmos de que non. Bueno, moi ben. Que che vou dicir? Como vai a cousa? A cousa vai fatal, Bueno, pero pues bueno. xa outro día Non, falamos pero outras bueno, cousas. quero dicir, estamos moi contentos de todos os xeitos. Tamén che para. No, para, Moi rápido, ca- non fago nada, de verdad. Está calado. Non deixes de tomar a medicación aínda e a Strepsis. semana que ven xa che dicimos, vale? Un aplauso. Que querías dicir algo máis? Que sempre facemos a gracia da paguiña de tal. E atopei un traballo que igual me dan porque lle dan unha paguiña por min, que isto é precioso. Ahora xa me vou, de verdad. Vanlle dar unha paguiña por mí, por ser tarao ti no, alguén. bueno, a paguiña polo que é, pero contrátame porque hai paguiña. A paguiña polo que vale. A paguiña polo que vale.
Eu levo un ano e pico e aínda non entendín ningunha das súas seccións. Un aplauso para Fernández Requerre ou A nova comedia. o que sexa. É que é moi conceptual todo. Mellor eu podo ser maior tamén, e podo non entendelo. Agora, acaba de romper unha camisa, pido a todo o mundo que isto hai que velo. Claro, tedes que entrar no vídeo podcast, cale de YouTube, e ver este sin Dios que acaba de facer. Imos xogar co Ibercon Sanfib, e imos xogar con Marta Doviro e con Rodrigo Vázquez no noso concurso de tiros libres para o que pedimos esta sintonía. Dai aí, Pini, veña. Xa que estás aquí, Rodri. No, espera, conozco. Sí, un aplauso para Marta Doviro que vai. Facemos un reconto. Nestes intres está Vituco Neira en cabeza da clasificación con 5 puntos. Adrián Díaz estivo aquí, está segundo con 3. Os terceiros están aí unha ristra de empate importante con 2 puntos. Pero hai que tentar chegar a eses 5 puntos, mesmo superalos, non, Eduardo? Vale. Van a axudarte a coller o rebote Fernando Requerre e Iván Müller, e ademais, Marta, que saibas que tes a todo de City contigo, que anima deste xeito, animando, eles son brutais. A ver, teño que decir unha cousa, son cero deportista. Vale, moi ben. Bueno, non pasa nada. Nós tamén, mira, aínda así, aquí estamos. Bueno, estamos preparados, tes 30 segundos, moita sorte, e o tempo comeza, Marta, en 3, 2, 1, xa! Aí está Marta Doviro tirando o primeiro, que foi bastante guiadiño. E toda a tabla, como Tim Duncan aí, toda a tabla. Efectivamente, cuidado. Unha maupa. Con unha certa irregularidade levantándose, pero xa leva un. Non se pode poñer os pés no chan, Marta? É imposible, non vale esa. Cuidado, veña. Airball. Esta valeu. Leva 0 polo de agora, non? Ai, leva 2. Non valeu. Non, leva unha. A ver se nada tempo. Hai que ver o VAR. Hai que pedir o VAR, temos que velo. É que están en Albacete, non? Onde están estes? En Valladolid, onde é o VAR? Bueno, o VAR é aquí ao lado, tamén temos un. Bueno, imos falar co que están aí ao lado, que vexan o vídeo podcast, porque hai que ver se chegou. Se chegou, non, logo xa a semana que ven dilucidamos cal foi a polémica. De todos os xeitos está entre 1 e 2, pero unha boa actuación de Marta Doviro. Pepe Capelán fixo 0, cuidado. Podes ir para ali, Roy, si vais tirando. Oye, si xa estás clasificada, de última non quedaches. Non, Pepe Capelán fixo 0 outro día. Non o dixemos, pero é importante que non despeguedes os pés da cadeira, non vale poñer os pés fora da cadeira de rodas, tentar non levantarse tampouco, pero bueno. Moi ben ao Rubio de Cruz e Raya. Aí está. Veña. Imos Rodrigo Vázquez a tentar igualar a marca de Vituco Neira ou superala. Son 5 os tiros que están agora mesmo para alcanzar o primeiro posto. Non, 6 serían, claro. Pon 5 empata Rodrigo Vázquez, que empeza en 3, 2, 1, xa! Aí está Rodrigo, que case mete a primeira canastra, non foi quen, pero a segunda está tamén lambendo o aro, fixo e a Garabata no terceiro tiro. Está escorándose un pouquiño a dereita, pero eu creo que vai chegar. Veña, Roy, que vai chegar o tiro, non te poñas nervioso. Imos co seguinte. Ai, veña, que ten que entrar un pouco de forza de máis. Está buscando o primeiro, que xa vai, primeiro punto. O segundo non chega. Quedan poucos segundos e hasta tempo. Rodrigo Vázquez, que non estivo de todo mal. Ai, está facendo bueno, ahora, non rompas nada, bueno, en fin, vale. Acaba de romperme case a canastra. A verdade é que cuidado, porque para custar 20 euros aguanta de carai, Foi o primeiro que preguntei cando cheguei, canto costa a canasta? Iso é verdade, 20. Revento. Aguanta de narices. Aguanta ben, a verdade é que estou moi contento coa compra, pero unha pena, pero Rodrigo Vázquez solamente ten un punto. Non hai VAR tampouco. Non hai.
Chocolo. Vaya para las ánimas. Müller, vente para aquí que tes que facerlle a túa sección, porque íamos moi ben. Íamos moi ben, pero ese momento que aínda non sei como describir ese momento de RQR. De RQR, bueno, non sei describir xa nada, porque esa violencia agora de Rodrigo Vázquez contra a canasta impresionante. Bueno, aí estamos, bueno, en fin. De verdad, bueno, Imos RQR rachando a camiseta para gañar audiencia pola radio. Un tío moi raro, as cousas como son. Efectivamente. Bueno, Imos tamén dar a benvida, xa de paso, ademais de Iván Müller, aos homes cos que imos pechar este programa, que son os Maldito Murphy, para os que pedimos un forte aplauso. Que están collendo. E mentres chega a sección que estaba desagardando a estas horas, porque sí, amigos, sí, chegan as preguntas de Chola. As preguntas de Chola que veñen con Iván Müller, o único home que ten unha sección que nin sequera fallel. Bueno. É maravilloso. É así, toda a vida vou Levo zafando. unha carreira completa No. facendo isto así. Bueno, é a carreira que fixen que ma fixo outro colega. Pero bueno, é cousas que pasan, bueno, cousas que non Que vou aparte, dicilo por aquí. sabes pero o é bonito certo. que o dis deste xeito, e a Claro, xente que non... como é pavero el, fai tontería. No, pero é verdad. Pero é verdad, totalmente. Os traballos da carreira non os fixen eu. Eu Home, estiven- Bueno, pero a Espacio ver, pero hai xente que non fai máster nin nada. Sí, pola- e non pola- pasa nada, a ver se me entiendes. Pois xa está. Bueno, Efectivamente. Bueno, vale tarde xa non escoita nadie o programa. Non te poñes nervioso. No, eu xa non Non estou. choquitan, hoxe non choquitan. Bueno, pois e nada. imos saudar a Juan, que é o cantante dos Maldito Murphy, que está connosco, moi benvido. Bueno, benvidos todos, imos coller a un voceiro. Que tal, Juan, como andamos? Moi boas, moi ben. Antes de que rematemos o programa, que nos quedan poucos minutos, hai que dicir que acabades de estrear disco. O pasado venres, este venres que foi 20 de no, Algo. 26, non 26, vale, 26. E que tal? Como se titula o disco? Preséntanos algo, mira, creo que lo temos por aí. O temos aquí. Pero un disco ademais é un Vinilazo vinilo. aí, Vinilo. Sí, señor. É unha reedición en realidade é unha reedición do noso primeiro disco. Ajá. Na cara están 5 cancións dese primeiro disco que escollemos. Na cara B están 4 cancións novas. Era un pouco por mostrar máis dese disco que se había quedado un pouco curto, agora dixestes, hai que amplialo. Sí. Tiraste esta bique. Dixemos, vimos tirar tabique de disco Entonces, e ampliar todo, moi ben. Entón, pois eso. Pois- Metimoslle 4 cancións novas. Dinos como se titula o disco, porque a ver, a xente que O está disco lanzándose agora mesmo á este- rúa a mercalo xa. Sí, se chama Non éramos tan cegos 2.0. Aí está. Moi ben. Bueno, podedes ver aparte un vinilo, como ben dicía Rodrigo, é un vinilo que está estupendo, que podedes ver no noso vídeo podcast. Podedes para nós ese vinilo? Sí. Ese vinilo un agasallo, bueno, un agasallo para como que non, que bárbaro. Mira que ben, trae para acá. Aí, mosa que se vexa ben. Ahí estamos, las últimas estrellas, no abismo, pánico, no éramos dioses, na cara B, salvaje, sin viento a favor, lazos de papel tras el huracán, que sin viento a favor é a canción que nos ides tocar, pero antes de nada, explícalles en que consiste esta sección. Sí, Iván. bueno, é unha sección que, como xa dixo el, non fago eu, fai a miña nai. Eu vou a casa, levo tuppers de volta e de paso digolle: mamá, fai aquí unha pregunta a esta xente que vende convidada ou como que non. Ela di: sí, non importa. E aí está. Entón, temos unha pregunta para vos, que a poñemos xa, non? Ou que? Sí, é a Pues veña. pregunta de Chola para Maldito Murphy. A ver que di. Xa empezamos, vale? Mira os meus cuadros, que bonitos son. Vale. E que querías ensinar o cuadro, non? Claro, quería enseñar o cuadro. Por se hai algún que quere un cuadro, pois eu sei o fago. Non son experta, teño as miñas cousiñas. Pero bueno, ainda pinto. Pinto de carai. A ver, seriedade. Bueno, seriedade. Sí, dime. Sí, que despois que non se rían de mí. No. A única que me podo rir son que... Venga, pregúntame. Sí.
Tens que facer unha pregunta a Maldito Murphy. Maldito Murphy. Ese é español, ese. Eso que é un grupo. Sí. Un grupo de rock ou algo así. Bueno. Sí, polo nombre que ten, macho, iso... Debes... que tú te das la risa. Que lle preguntamos entón, se o grupo se de rock, se español... Sí, preguntámoslle iso, se é de rock, se é español, si... Iso. Si, e si teñen algún sitio con actuación que me inviten. Claro, entón, inviten. A cantar ou... A cantar non, que eu non sei cantar rock ni cantar dos outros. Eu, si quere, fajolle barullo ali. E bailo con eles, pero do resto de cantar non, machine. Me vou a estropear todo o cante. Non pode ser. Bueno, pois nada. Esa pregunta para Maldito Murphy. Son novos, son novos. Bueno, son... Sí, son xovenciños, bueno. Pois que teñan suerte. Que teñan suerte, son principal. Teñan suerte. Espera que están Maldito Murphy son os primeiros que Non teñen moi claro que resposta. están fixeron como piña para ver que dicían, sabes? Buscando consenso. Le estaba preguntando cal era a pregunta. Se sodes españois, grupo que teña de sorte, sobre todo que teña de sorte é importante. Sí, somos galegos, Ben. somos de Vigo. Cantamos en castelán. Sí. Bueno. Nos preguntaban por a música. No, que quería Bueno, pregunto se sodes de Se rock. tedes algún concierto en algún lado, por que la Sí, querer? está invitada, por suposto. Cando é? O máis cercano pois é aquí en Vigo en decembro. A presentación do disco aquí en decembro, pero non sei. Bueno, estaremos mandádesnos a data e cando sexa nos tamén anunciamos aquí para que a xente saiba e antes de rematar, cando é? O 7, creo. O 7 de decembro es nuestro Ai non, ese, bueno, é que estou moi mal Que con mariconés de canción. Nada de irse de ponte ese día, Nada de irse de ponte. É o día do ensino, ademais, o 7 de decembro, polo Nada tanto irse non de hai ponte. cole e haberá máis xente que poida ir a disfrutar da presentación dos Maldito Murphy que agora mesmo van pechar o programa, pero antes de nada imos pedir un forte aplauso para os nosos convidados de hoxe, Marta Doviro e Rodrigo Vázquez. Alejandro Martínez Pini nos controis técnicos, David Augusto na produción, Iván Müller, Fernando RQR. Nos temos que rematar xa porque quedan moi poucos minutos para que sexa a unha. Con isto vémonos, escoitámonos o vindeiro luns ás 12 da noite na Radio Galega e con todos vos aí están os Maldito Murphy. Restos de tu ropa en el cajón, un perfume en el tocador, tus ojos cobalto, sombra y luz, un destello en la multitud. No voy a sobrevivir cuando te largues de aquí y el resto del día me siento vacío y el resto del día si no estás conmigo, restos de humo en el aire y sin viento a favor. Restos de humo en el aire y sin viento a favor. Quédate un minuto por
Cierra bien la puerta al salir. Conduce despacio, hazlo por mí. No voy a sobrevivir cuando te largues de aquí, y el resto del día me siento vacío, y el resto del día si no estás conmigo. Restos de humo en el aire y sin viento a favor. Restos de humo en el aire, sorprendido en alta mar por la tormenta. En un viaje sin final. Restos de humo en el aire y sin viento a favor. Restos de humo en el aire y sin viento a favor. Gracias.